O Concello de Boiro organiza este ano unha singular cabalgata de reis co objetivo de que todos os nenos e nenas do municipio poidan ver os reis magos cumprindo coas restriccións e medidas de seguridade establecidas polas autoridades sanitarias. O Concello de Boiro non quere deixar os máis noviños do pobo sen ilusión e por este motivo organizaron unha cabalgata que cumprirá coas medidas de seguridade establecidas fronte a COVID-19. As súas noaxiestades, os reis magos percorrerán o municipio para chegar a alegría e ilusión a cada meniño e meniña do povo e tamén aos maiores. Iso sí, será diferente a de outros anos. Así explicaron os magos do Oriente a través dunha carta enviada a Concelleira de Cultura en a que destacan o seu comportamento exemplar. Este ano, como todos os nenos e as nenas saben, eh, por mor do coronavirus non podemos facer aglomeracións de xente e temos que tratar de cumprir as normas que nos obrigan. Pero non por eso os reis magos van a deixar de ter atención cos nosos nenos. Por eso tenemos aquí unha carta que recibimos dos reis magos que vou a proceder a leer para que todos os nenos e as nenas estén atentos a como vai a ser eh, este ano a, a cabalgata e como van a poder deixar as súas cartas nos buzóns reais. Os reis magos estarán ás 12 do mediodía xunto a Igrexa de Cures, a unha en Macenda, ás dúas a Carón de Igrexa de Bealo e ás 4 na Praza de San Roque de Cespón. As 5 no Centro Social a Banqueiro, mentres que as 6 xunto a Lonxa de Cabo de Cruz, as 7 na Praza do Concello de Boiro e as 8 xunto a Igrexa de Escarabote, sen esquecer a Igrexa de Lampón na que estarán as 9. Os meniños deben ir acompañados dun so adulto e provistos de máscara que ese día hai que dormir cedo e así todos teredes o vos regalo debaixo da árbol. Feliz noite máxica, Melchor, Gaspar e Baltasar. Esta é a carta que nos mandaron os reyes magos para que todos os nenos e as nenas de Boiro sepan que ese día vai a vir unha visita dos reis magos como é de costume. Moitas gracias. O Concello de Boiro conta coa colaboración da veciñanza de Lampón e tamén con autos A actividade está pensada para nenos e nenas para que poidan ver desfrutar deste día, polo que rogamos que se eviten as aglomeracións e que se sigan todas as medidas de seguridade pautadas polas autoridades sanitarias para prevenir que se produzan